Benvido a Share, unha ferramenta tecnolóxica e de xestión do coñecemento dispoñible para pacientes e profesionais do sector sanitario. Con Share, o profesional sanitario recomendará contidos adaptados ás características e doenzas do paciente. Desde calquera dispositivo, o paciente accederá a estas recomendacións a través da aplicación iSaude. O profesional tamén pode prescribir formación como parte do plan de seguimento do paciente desde a plataforma Telea. A súa vez, os profesionais reciben recomendacións de listas, canles e itinerarios formativos personalizados que se basean na gamificación para aprender dunha maneira diferente. O profesional sanitario tamén pode crear a súa propia playlist de contidos e compartila con outros compañeiros para que poidan subscribirse. Na sección de premios, Share amosará unha clasificación dos mellores usuarios e as puntuacións obtidas durante a formación, fomentando así a motivación e a participación. Dende as canles, o profesional pode falar con outros usuarios, compartir coñecemento e comentar dúbidas en tempo real a través do chat room. No chat room, o usuario pode contactar co chatbot introducindo @chatbot e poderá consultarlle calquera dúbida relacionada co uso dos modelos, formacións recomendadas, etc. En Contidos Share, o profesional médico pode crear os contidos formativos dunha forma fácil e intuitiva, e empregando unha extensa gama de recursos como imaxes, vídeos, actividades ou cuestionarios. Cando un autor remata a edición dunha unidade, esta pasa por un proceso de revisión e validación para garantir a veracidade e a autenticidade dos contidos. Unha vez que os contidos foron validados, poden publicarse desde a ferramenta de autoría e despois incluírse como unha actividade a través do repositorio de Portal Share. Crear e compartir coñecemento e información do sector sanitario nunca fora tan doado. A que esperas para comezar?